e situar bancos ergonómicos en unha árbore, un recuncho de xogos para nenos, en definitiva, convertila nun lugar de lecer. Non é unha idea da Marea, é unha proposta dos veciños. Por iso, instamos a este goberno municipal a encargarlle aos equipos técnicos do Concello a redacción dun proxecto de reforma da Praza de Castalla. Como podemos ver, antiguamente estaba chea de castiñeiros. Foi reformada e simplemente existe un montículo que non permite disfrutar da praza. Coa intervención dos veciños, solicitamos unha reforma integral da plaza que permita utilizala. Moitas grazas.